que hai, sí. Vamos a sentar, Ti sobre todo. Sí, bueno, cuando... Ahora se pueden poner mal otras cosas. Sentate por aí. Queda fatal aí Entonces que... A mí gusta me chupar cámara, non sale aquí. Boa tarde a todos e a todas. Para os que espero que coñecedes máis ou menos todos, son Silvia Seixas, a candidata a alcaldía de Arteixo, e el é Guillerme Vázquez, o deputado nacional do BNG, e un pouco o motivo do encontro pois é falar un pouco das políticas de emprego que ten o BNG tanto para Arteixo como a nivel nacional do seu programa en marcha. Entón, comenzo e fago unha introducción moi rápida, porque alguna xente xa sabedes un pouco o traballo que vou facendo o BNG nestes últimos anos a respecto do tema de Arteixo. Comentábamos antes que, a pesar de ter moitos kilómetros de polígonos industriais en Arteixo, sabedes, todos e todas, que o noso concello ten unha das tasas de desemprego máis altas da comarca, 13%, 2.800 parados e paradas, claramente nos últimos datos pois algún máis, e, por tanto, faise necesario que tamén dende os concellos, aínda que non sexa unha competencia exclusiva dos concellos, pois, lóxicamente, se activen medidas para xenerar riqueza, para xenerar emprego no concello de Arteixo. Últimamente veuse debatendo moito sobre a situación do tema do porto de Punta Langostera e do polígono de Morasco, as infraestructuras grandes que se están construindo e que non está xenerando xa de inicio os postos de traballo que en principio se decían. Entón, sabedes que levamos unha moción ao pleno municipal que fixemos en colaboración con varios traballadores e traballadoras e con membros do sindicato, que se aprobou esa moción por unanimidade para ter unha reunión coa autoridade portuaria e coas empresas que están facendo a obra para tratar de que se xenerara máis emprego no concello, é dicir, que couberan persoas do propio concello que poderan traballar nesas infraestructuras, igual que no polígono de Morasmes, como sabedes tamén, esa reunión non se produciu e, por tanto, tampouco se produciron grandes contratacións nesas obras. Estáse contratando xente de outras partes do mundo, por decirlo de algún xeito. Entón, nós entendemos que é necesario ter unha colaboración permanente coas empresas que están asentadas aquí para que se poida ver ese impacto nas listas de desempregados, que se poidan activar medidas, sobre todo de formación. Sabemos, por os datos que temos, que a crise da construcción produciu que haxa un perfil de parados e paradas que hai que reciclar, por decirlo de algún xeito, é dicir, darlle nova formación para que poida volver a reincorporarse ao mundo laboral, porque teñen única e exclusivamente esa especialización, non teñen outro tipo de formación e, por tanto, faise necesario activar medidas de emprego. Ao mesmo tempo que se activen medidas de axuda aos emprendedores, ao comercio, que se cambie tamén a forma, os ciclos formativos. Falábamos antes de que o IES de Sabón pois única e exclusivamente ten 2 ciclos, o tema de administrativo e o de actividades físico-deportivas, que non ten nada que ver tampouco co tipo de empresas que temos aquí. Aquí temos industrias químicas, industrias textiles, prácticamente non temos esa formación no concello e, por tanto, a Xunta, nese caso, debería tamén cambiar a formación que temos nese centro. Ben, pola miña banda, pois pouco máis. Deixo-vos con Guillerme, que vos pode afundar un pouco máis no tema a nivel xeral. Boas tardes. En primeiro lugar, agradecervos que estedes aquí un pouco con nós para falar, neste caso, da cuestión que nos ocupa, que é a situación económica e, por tanto, o emprego. Eu, de logo, non son un coñecedor do viudo, como podedes entender,
entender da situación concreta de Arteixo, saberá bastante máis Silvia que a min, pero bueno, eu son do bloque nacionalista galego e do que sí sei é que sin que nós teñamos ninguna fórmula máxica, porque non temos fórmulas máxicas para resolver todos os problemas, sí tamén sei que temos propostas mellores que as que nos están facendo para ir a unha dirección máis adecuada, mellor para a maioría da xente. Nós somos nacionalistas, somos de esquerdas e, por lo tanto, defendemos algunhas cousas básicas. Para empezar, defendemos este país. Nós sí creemos en Galiza, creemos que Galiza ten potencialidades e o problema básico que temos é que en riba de nós, desde hai moitos anos, temos políticas centralistas, agora moi de dereitas tamén, que son o que fan, que impiden que nós nos podamos desenvolver. Estou seguro que non descubro nada dicindo que cada povo ao final labra o seu futuro, decide o seu futuro, pero os futuros non se agasallan, conquistan, senón se pelean por eles. E no caso do noso país, pois, eu creo que deberíamos ter todos e todas máis confianza en nós mesmos, máis confianza, saber que de aquí temos capacidade de producir se nos deixaran facer. E falaba tamén destas políticas de dereita que neste momento o inundan todo, e entón unha política que basicamente tampouco la vou explicar, afaga o goberno central ou afaga a Xunta de Galiza, pois consiste en retallar dereitos laborais, sociais, de todo tipo, simplemente para que os que obteñen beneficio, basicamente a banca, as grandes corporacións, pois sigan obtendo cada día máis. Nós estamos en absoluto desacordo con este tipo de política, unha política letal para a xente, é boa para os bancos, pero é letal para a xente, e unha política que eu creo que todos e todas deberíamos empezar a concluir de que hai que parala radicalmente, porque como isto siga por esta vía, a cousa non fará máis que empeorar. Bueno, sei que vivimos nun mundo que se van chamar globalizado. En realidad, o único que quere decir é que o capital ten libertad absoluta para circular por todos os lados, ter todos os instrumentos ao seu servicio para obter beneficio, e se para eso fai falta tamén mover man de obra que, entre comillas, móvese. O caso é ter máis rendimento, máis e máis, a costa do que sexa. Aquilo que creo que tamén chamar eso de a productividade baseada na explotación, porque en realidad hai que recuperar as palabras, na explotación da man de obra, non hai máis. Esta mañá comentábamos, o compañeiro decía que seu pai sempre decía que a riqueza únicamente a crea o traballo, e é verdade, a riqueza só a crea o traballo. Agora nos convencen de que a riqueza creemos os que a teñen, os que teñen cartas, non é certo. Crean os traballadores, as traballadoras, a xente que traballa, porque, se saber moito, non pode poñer 10 euros aí na terra e mañana ten 20, non, é imposible, simplemente imposible, non se reproduce solo. Bueno, este é o contexto que nos discutimos, cuestionamos e estamos, diante dunhas eleccións municipais. Bueno, pois nós vamos a decir exactamente o mismo que decíamos antes delas e o que diremos despois. Aí temos que decidir a quen poñemos ao frente das alcaldías. No caso de Arteixo non hai dúbida que hai que poñer aquí a Silvia, non hai outro, non é posible, non hai outra alternativa. Bueno, para xestionar efectivamente o mellor que se pode, os recursos que hai, procurar o mellor nivel de vida posible para a xente, pero está claro tamén que eso non vai, en fin, non pode facer esquecer que hai unha realidade ao redor que é que cada día é peor, e polo tanto aí tamén hai que entrar no combate político tamén dos concellos, aparte do que se poida facer para promocionar o emprego, para usar ben os recursos, tamén no combate político contra esta política tremenda que se está facendo coa política da dereita. E eu creo que non é igual, pode parecer o mesmo que haxa un alcalde ou unha alcaldesa que coopere nas políticas privatizadoras, nas políticas de recortes, ou que se opone. Eu xa sei que unha alcaldesa non, que este que fala da alcaldesa porque vas a ser a tía de Arteixo, xa sei que non ten tampouco a capacidade absoluta, verdad, de vencer ao xigante, pero sumando unhas cuantas, eu
Xunta algo podrá facer, porque se non fora así, entón a mellor ni elegir corporación, ni elegir representantes, ni facer nada, non? Bien, e en esas estamos, non? E claro, e isto é o que tenemos que reflexionar ese día. Últimamente nos invitan a elegir entre o mal menor, dixen a min que son un pouco mellor que este, eu creo que a cuestión non está neste momento en elegir o mal menor, a cuestión está en ser conscientes de que hai que intentar parar esta política tremenda e camiñar en unha dirección diferente. Estos días estamos falando de campaña, na campaña electoral, básicamente, como sempre, nas campañas casi que ninguén fai unha proposta razonable, sen cerella, o campo, barras, arriba e para baixo, pero bueno, estamos asistindo outra vez ao mundo das promesas así extraordinarias e ningún contido especial, pero sí que se arrisque ningún cambio das políticas que se están facendo. Nós dentro deso tratamos de poñer algunhas, eu non as vou a relatar todas, pero por falar así dunha cosa que está moi de moda, que é eso de que non hai cartos, non se pode facer porque non hai cartos, as administracións non poden atender porque non hai cartos, e nós levamos dicindo algo que é obvio desde hai moito tempo: cartos hainos a montes, a montes e moreos, solamente que os teñen uns poucos, pero cartos hai por todos. Queres decir con isto que cando se nos está falando de que non é posible atender isto ou aquilo, tal ou cual necesidade porque non hai cartos, home, non hai cartos porque non se van a buscar a onde sai. E entón digo, resulta, estas cousas que sempre milagrosas, ou extrañas, porque claro, se fai unha reforma fiscal progresiva e se fai que quen máis ten máis pague, e eu vos lo digo, non quero quitarle os multimillonarios para nada, porque estamos falando permitindo que sigan sendo multimillonarios, pero pagando, hai cartos. É dicir, eu ás veces, non sei se o podo decir en alto, hai quen día aquilo de fulano ten unha fortuna de 9.000 millóns de euros. Eu sempre uso porque me parece extraordinario. Claro, nunca sei cantos son 9.000 millóns de euros, non é unha cousa totalmente extraordinaria. Pero bueno, un pensa, dice, bueno, e se pagara ese 7.000 millóns de euros, seguiríanlle quedando 2.000.